A deputada do PSDG-PSOE de Ourense no Parlamento de Galicia, Carmen Rodríguez da Costa, apuntou durante a súa intervención que Ourense, coa poboación máis envellecida de Galicia e do territorio nacional, non pode seguir sen unha unidade integral de ictus funcionando todos os días do ano, xa que tal e como indica cada minuto nesta enfermidade conta para evitar a morte ou secuelas que conleven unha discapacidade. A poboación total da provincia de Ourense maior desde 65 anos e nada máis e menos casi de 100.000 persoas, 97.762 persoas, un índice de envellecemento dun 241,45 e unha idade media de un 51,33. Todos estes datos do Instituto Galego de Estadística. En Coruña, por exemplo, a idade media está en 47 anos. Bastante dispar a que temos en Ourense. Ben, estes datos conlevan que a atención sanitaria en Ourense sexa un reto que non está asumindo ni moito menos o Partido Popular, que non está asumindo Rueda nin a Xunta de Galicia. Temos que voltar a socialistas da provincia de agrupación municipal e no Parlamento de Galicia a instar a Xunta, a pedir a Xunta que instale dunha vez por todas unha unidade integral de ictus.